Dende as 11 da mañá do sábado, o afamado polbeiro Manuel Veloso traballará arreo para que todos aqueles veciños e visitantes que se acheguen ata Palmeira poidan dar conta dunha boa ración de polvo. A cuarta edición da Festa do Polvo de Palmeira, que cada ano vaise afianzando máis. Creo que este ano incluso se aumentan os metros cuadrados que se dedica a este evento. Dicirlle a todos os veciños e os visitantes pois que vayan a disfrutar deste magnífico plato tan famoso, tan enxebre e tan noso e tan gallego como é o pulpo á feira, nada máis. Aínda que a carpa instalada na zona portuaria abrirá xa pola mañá, o pregón non terá lugar ata as 7 menos cuarto da tarde, seguido dunha serie de actividades complementarias e unha verbena nocturna. O sábado 26, pois teremos o grupo Xiada, dándonos a alborada xa toda a mañá, a partir das 9 da mañán hasta 1:30, 2 da tarde, teremos o grupo Xiada. Teremos unha charanga tamén, é o que iba a decir antes, temos unha charanga tamén por toda a zona portuaria, toda a mañá e toda a tarde. A partir das 5 da tarde ás 7 teremos un obradoiro infantil con actividades diversas por rapaciños, por nenos. E hasta as 8:45 tuvemos que modificar, en un principio saliron uns carteros que eran ás 7, pero bueno, hai unha pequena variación de un cuarto de hora que pode ser un pouquiño arriba, un pouquiño abaixo, donde teremos o pregón a cargo de José Ramón, o ex-deportivista. Unha vez terminado o pregón, teremos unha exhibición de taekwondo a cargo do Club Natural Sport Villargue, que xa tamén veo o ano pasado e colaborou con nós. E para rematar o día, pois teremos a actuación que comenzará ás 9:30 hasta 1:30, 2 da mañá, a cargo do trío Togallán. A organización agarda nesta cuarta edición colleitar o mesmo éxito de público que nos anos anteriores para garantir o futuro desta exaltación tradicional que pon en valor un dos produtos do mar máis apreciados.